Bienvenidos a una nueva edición de Vigo Debate aquí en Televigo. Y tenemos mesa política porque la verdad tenemos bastantes asuntos de importancia. Así que vamos ya a presentar a nuestros invitados. En primer lugar, a exconcelleira do Partido Popular, Teresa Cendón. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde a todos. Está o secretario comarcal da CIGA, Serafín Otero. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde, ex secretario comarcal. Sempre te quero dar todavía vixencia, Sí, no, pero cada un no seu posto. Imprime carácter ese cargo. Está tamén con o xornalista escritor Manolo Orío. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. E o exconcelleiro do Partido Socialista, Xulio Calviño. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde a todos. Pois tratamos un tema hoxe xa de máxima actualidade, porque o da sanidade, estas folgas que temos agora mesmo, dúas ao mesmo tempo, unha contra o Estatuto Marco que reclaman os médicos contra o Ministerio de Sanidade, e outra que convoca o sindicato Mega en solitario contra o Servicio de Atención Primaria, como está actualmente no Sergas, con esa ademais peche encerro de médicos no novo CIS Olimpia Valencia, que tamén entrou en vigor recentemente. En fin, que están pasando moitas cousas e ao final a saúde o máis importante, o que máis nos importa a todos. É un tema bastante delicado e sabemos que ademais afecta prácticamente a todas as administracións. Así que como estades vivindo esta situación? Veña, Teruca, comezo contigo. Bueno, que además es médico. Claro, mira. Seguramente por eso correspóndeme iniciar. Como estou vendo isto? Pois con unha gran decepción, porque evidentemente as folgas sempre redundan nos usuarios, pero máis cando é unha folga asistencial e moito máis cando é unha folga médica, porque hai que recordar que os doentes acuden a centros de saúde, a hospitais, a consultas na busca dun médico. Piden un médico, non piden outro profesional. Entón, unha folga médica ten unha incidencia moi importante na sociedade. Eu espero que se resolva pronto, pero non son moi optimista a este respecto, porque xa levamos desde o mes de novembro con esta situación. Todo se inicia, como ben dixeche, coa negociación do Estatuto Marco, e, bueno, para que os televidentes isto é un pouco árido, e a xente costalle moitísimo discernir unha cousa de outra, porque está todo moi embarullado. Eu topeime hasta con pais de médicos que están en folga que non saben frente a que. Non saben frente a quen. Entón, bueno, pois a xente, os usuarios, o único que saben é que os médicos están en folga, pero costalle moito discernir. Isto se inicia por a negociación do Estatuto Marco. Que é o Estatuto Marco? O Estatuto Marco é o que regula as condicións de traballo dos profesionais sanitarios. É como o persoal sanitario non é un persoal funcionario que se rixe por a Lei de Función Pública. É un persoal pseudo-funcionario que se rixe por un estatuto. Unha lei de estatuto que establece todas as condicións laborais do persoal sanitario. Entón, isto hai que renovalo porque leva máis de 20 anos en vigor, e na mesa de negociación deste estatuto están presentes os sindicatos que teñen representación nesa mesa sectorial, pero non están os sindicatos minoritarios dos médicos. É de sentido común, os médicos é unha categoría numéricamente menor no sistema sanitario, teñen os seus sindicatos propios aos que votan, pero, claro, comparado co todo o grosso do resto do personal sanitario e non sanitario, tamén falamos de administrativos e xestores do sistema sanitario, nunca acadan representación. Non acadan representación porque os outros teñen moitísimo máis colectivo, está claro, verdad? O numerador é moito máis importante. Entón, topámonos con a situación de que este Estatuto Marco que se negocia co Ministerio de Sanidade negocia as condicións do persoal médico, pero os médicos non están presentes. Entón, os médicos piden unha negociación e piden un estatuto exclusivo porque as súas condicións son moi diferentes do resto dos colectivos. O Ministerio pechase en banda, di que non, negase a cualquera tipo de negociación e di que vai todo englobado. Isto
é moi fácil de entender, é que os médicos teñen unha singularidade moi importante. Non vou á singularidade de que asumen a maior responsabilidade sobre os procesos médicos e sobre a asistencia e todo o que deriva dela. Non vou a isto. A singularidade é para... e vou a por solo un exemplo, é que os únicos profesionais da sanidade que fan xornadas de traballo de 24 horas. As guardias médicas son de 24 horas. O resto dos colectivos, todos, sanitarios, non sanitarios, celadores, auxiliares, administrativos, teñen turnos de traballo, como calquera outro traballador. Os médicos non, 24 horas. Esta singularidade xa fai que a negociación das condicións laborais teña que ser algo diferente. Ademais... Remata para que demais poida... Bueno... De exposición inicial, digo. Claro, sí. É que só vou a por este exemplo. Vale. É algo que todos os televidentes van a entender. É tan sangrante como estas 24 horas continuadas que fan os médicos de traballo, cotizan para IRPF, pero non se teñen en conta de cara á xubilación. Non acortan o tempo para a xubilación. É como que... traballas gratuitamente ou voluntariamente para a ciudadanía. Entón, esta situación hai que solventala. Os médicos non teñen representación, non se lles escoita no Ministerio de Sanidade, péchanse as portas e din huelga, vamos a facer folga unha semana ao mes, en todo o ámbito nacional. A ministra moi caladiña, porque isto é a tormenta perfecta. A ministra provoca unha folga dos médicos, pero as competencias de asistencia sanitaria as teñen as comunidades autónomas, maioritariamente do PP. Entón, a situación é perfecta. Eu provoco esta folga, pero as consecuencias as van a ter nas comunidades autónomas, maioritariamente do PP, e os que van a sufrir e os que van a pagar son precisamente esos sectores. Entón, os usuarios, e remato xa, os usuarios van a un centro de saúde, topan os médicos en folga e a quen lle botan a culpa? Aos Sergas. Cando os Sergas non ten competencia. Os Sergas e o Conselleiro de Sanidade veñen demandándolle á ministra que se sente a negociar, que hai que rematar con esta folga. E a isto, porque temos que falar da outra parte. Sí, pero despois, porque senón deixa falar os demais. Pois veña. Será fin. Non, vamos a ver, eu creo que estamos falando dunha morte anunciada. Eu hai unha cousa comparto con Teresa, pero dende logo non todo, non. Eu creo que hai que diferenciar, decir que é verdad que aí está sobre a mesa de que hai, bueno, pois a tormenta perfecta, como ti ben decías, e se xuntan dúas folgas, non? Hai un conflito que ten que ver ca atención primaria que depende moi directamente, ti o sabes, en este momento da Consellería e da Xunta de Galiza, que o que ten que ver ca mesa sectorial e que evidentemente hai unha falta de diálogo importante e por eso está habendo estas concentracións e por eso hai tamén un peche en este novo centro que se acaba de abrir, que é o Olimpia Valencia, donde o que están reivindicando é os problemas que teñen neste momento os médicos de familia, bueno, o tema todo que hai con atención primaria, non? Temas que non veñen de agora, non veñen do mes de decembro, se non recordamos mal, bueno, pois aquí, polo menos na área de Vigo, levamos manifestándonos os ciudadanos, eu creo que unha porrada de anos, e que eu non sei cantos, pero dende logo, dende que goberna o Partido Popular, é certo de que as manifestacións contra a política sanitaria que está levando o Partido Popular na Xunta de Galicia está recibindo multitud de manifestantes e de queixas por parte de los usuarios que van á sanidade. Bueno, en algún momento tiña que reventar. Lóxicamente, os que pagan toda esa situación de recortes na sanidade, pois ao final é o personal, lóxicamente, dos hospitales e en este caso, bueno, pois os médicos que se lle xunta co tema tamén que teñen do Estatuto Marco, non? Eu creo que hai que diferenciar, é verdad que o Estatuto Marco marca unha serie de cuestións a nivel xeral importantes, como é o caso de xubilación, o máximo de horas, o tema da xornada, que é moi importante poñerlo sobre a mesa, e que seguramente teñen razón
en moitas desas cuestións, en outras non, porque eu tampouco estou de acordo con todo o que en este momento están reivindicando. Eu creo que bueno, pois o que son estes sindicatos, en este caso Omega, non defende o que é unha sanidade pública. Eu creo que ao final lle dá e abre as portas á sanidade privada, non defende o tema da dedicación exclusiva, que é algo que polo menos algúns ciudadanos e algúns outros médicos tamén da sanidade pública en este momento están defendendo, que os médicos teñen que ter exclusividade, e bueno, e porque que se salgan do Estatuto Marco que estivo existindo ata agora, bueno, pois eso debido ao personal. E logo, para especificar, que ti decías antes que todo encaixabas dentro do que era o Estatuto Marco, eu te vou a decir que, mira, que fora do Estatuto Marco, aí non se negocia absolutamente todo. Hai cuestións como a sobrecarga e a burocratización da atención primaria, o propio modelo da atención primaria, as sustitucións dos médicos tamén que se fai cando hai ausencia de outros, o número de pacientes por médico, que é unha das reivindicacións que están en este momento facendo os médicos, hai que telo tamén en conta, o modelo de organización hospitalaria, por exemplo, a organización de xornadas de traballo e xornadas de gardas, que cada vez lle están metendo a máis, a regulación da xornada de traballo tamén en cada ámbito profesional. É dicir, que hai unha serie de cuestións moi importantes e que son as que máis movilizacións están causando no sector, que teñen que ver máis e teñen moita máis dependencia das comunidades autónomas que en sí dun Estatuto Marco que ata agora funcionou ben, pero que os médicos en este momento, bueno, pois o queren dividir porque queren separar e queren ter unha negociación colectiva independente. Orío. Bueno, yo, después de estas dos explicaciones, tengo poco que decir. Simplemente, antes que nada, sí que permitidme una cosa, y es que guarde esto respeto, cariño por uno de los nuestros que se nos ha ido, sí, que es Fernando Franco, y al que, bueno, pues consideré mi amigo y siento muchísimo su pérdida. Y a partir de ahí, pues eso, pues, ¿qué voy a decir? Siempre pasa lo mismo en este tipo de conflictos, ¿no? Una parte dice que el otro es irracional y la otra parte dice que la irracional es los que demandan. Como usuario de la sanidad pública, pues tengo que decir que estoy absolutamente encantado de la asistencia. Yo he tenido hace relativamente poco que solicitar de ella y me han tratado maravillosamente. Es decir, que tenemos una sanidad magnífica que tiene, supongo, pues sus lagunas y sus... Personalmente creo que los médicos tienen razón, pero es una percepción personal. Es verdad que el colectivo médico debe estar sometido a unas determinadas presiones muy, muy fuertes y a unos determinados problemas casi insolubles. La ministra es médica también. Sí, Mónica García. Mónica García, y hace 4 años estaba en la calle protestando por lo mismo que ahora mismo decide que no, de la que no quiere establecer comunicación ni diálogo. Bueno, yo lo único que tengo que decir es que muchísimos médicos jóvenes se están marchando a ejercer su trabajo en el extranjero, y algo querrá decir eso. Nos sumamos tamén al pésame e al reconocimiento da labor de Fernando Franco. Xulio. Por suposto que o facemos todos, non? Sí. A verdade é que o conflicto que se está vivindo na sanidade é absolutamente peliagudo, enormemente complexo. Non é doado encontrar solución. Eu, para clarificar, porque un pouco Serafín incidía no tema máis laboral, máis reivindicativo, que é competencia da Xunta de Galicia, porque as autonomías teñen a competencia nos asuntos económico-laborales e na organización, salvo o que marque o Estatuto
global, o Estatuto Marco, que si ten un plantexamento estatal nunha mesa de negociación estatal. E aí teño que decir que a situación é enormemente complexa, porque os sindicatos de clase, que representan sindicatos de outros sectores profesionais, como SATSE, de enfermería, etc., están na mesa negociadora. Hai médicos na mesa negociadora do CESM, é certo que unha representación moi minoritaria, pero hai médicos e, sobre todo, as centrais sindicais consideran que representan tamén os médicos. Comisións Obreiras, UGT, a CIGA, teñen tamén afiliados médicos. Os seus representantes son médicos. Os seus representantes, ademais, moitos deles sindicales, son médicos. Entón, aquí estamos nun conflicto peliagudísimo para a ministra no que se refire ao Estatuto Marco, porque si se fai un estatuto propio para os médicos, estáse a romper o modelo sanitario global, estáse a romper a unidade do que é un centro de traballo, unha organización de traballo sanitaria a nivel de todo o Estado. Estáse a favorecer a un sector profesional que evidentemente ten unha formación extraordinaria, está o tema dos posgrado, dos MIR, etc. É indudable que teñen un peso crucial no tema sanitario, pero é que as centrais sindicais de clase, que representan tamén aos médicos, están nesa mesa negociadora e opóñense rotundamente a un estatuto marco. Incluso teñen amenazado en que si se fai ese estatuto marco a propósito exclusivamente para os médicos, irían ao folga todos os demais sectores. É un tema enormemente complexo. Aquí hai un plantexamento, en certo modo, corporativo dos sindicatos médicos exclusivamente. Conste unha cousa, eu respeto e creo que toda a sociedade española respeta o sector médico dun xeito crucial. Creo que os médicos e os maestros, os profesores, teñen que ser sectores profesionais mimados pola cidadanía, mimados polas administracións, teñen que ser ben atendidos, pero sin rachar e sin crear un conflicto co resto do sector sanitario, porque teñen que traballar conxuntamente. É enormemente complexo para unha médico ministra de Sanidade facer unha cousa que teóricamente, entre comillas, beneficia aos médicos cando hai un plantexamento do resto dos sectores sanitarios e dos propios sindicatos que representan outro plantexamento máis de clase, menos corporativo, que din que de estatuto marco propio para os médicos na naida chiné, porque se rompe o modelo sanitario global. É un tema enormemente complexo e que ten o seu toque corporativo, e que eu creo que o respeto que temos polos médicos, o que imos a ver ao médico, non imos tamén o sector da enfermería ten cada vez un maior papel, pero é certo que ese respeto pódese romper na sociedade e é grave. Eu chamo a atención a ese sector médico que poden perder o prestixio, o apoio da sociedade, como se manteñan nunha posición que, na miña opinión, ten algo de buscar privilexios corporativos. Eso polo que se refire ao Estatuto Marco. Que o resto das cuestións, os dos centros de saúde, que é o crucial aquí en Galicia, polo que están pechados no Olimpia Valencia, que, por certo, estáse a inaugurar, é un centro que posiblemente maravilloso, pero que rompe tamén unha parte importante do modelo sanitario, que é a política de proximidade, que os centros de saúde estén próximos aos cidadáns. Creo que eso de que vayan cupos de outros centros de saúde a Olimpia non é bo para o modelo sanitario, pero bueno, que está aí. Hai unhas reivindicacións xa máis concretas que eu creo que os médicos tiñan que revisarse un pouco, porque nas negociacións da mesa global xa se conqueriron cousas, a xornada de 35 horas semanais, o límite semanal de traballo, as xornadas de guardia pasan de ser de 24 horas a 17, vai haber moitísimas máis oposicións con máis frecuencia para que podan os médicos ter máis oportunidades. Eu creo que
tiñan que revisar un pouco ese plantexamento que, na miña opinión, é tremendamente gravoso para todos os cidadáns que están vendo como se aumentan as listas de espera, Termina, Xulio, por favor. ao que contribuye, obviamente, estas folgas que, evidentemente, crean unha peor sanidade, non? Bueno, vamos coa segunda quenda. Teruca. Bueno, eu teño que rechazar abertamente o plantexamento de Xulio. Xulio, non se trata de privilexios. Como médica, Non se trata de favorecer... do Partido Conservador é normal. Non se trata nin de privilexios, nin de manter privilexios, nin garantir privilexios, nin favorecer o colectivo médico. Trátase de recoñecer a súa singularidade e tratar a súa problemática, que é completamente diferente ao resto dos colectivos, con un estatuto específico. O sea, como é posible que un médico coa xornada laboral que teña se rixa por o mismo estatuto que un personal administrativo que traballa ou nun centro de saúde ou nin sequera nun centro de saúde, en un departamento administrativo como pode ser García Barbón, donde está a Inspección Médica, como é posible que eso se trate igual? Pero si que nada ten que ver un traballo co outro. Por eso é o que se pide, que se recoñeza esa especificidade. Nunha fábrica de enxeñeiros administrativos e traballadores manuais. Non, perdoa, non é o mesmo. Non é o mesmo. Non é o mesmo porque é un traballo completamente diferente en todo, en funcións, en organigrama, en horario, en todo. O sea, como podemos defender que un médico que traballa 24 horas, esas 24 horas non conten para a súa xubilación, que cotice o IRPF... Eso concreto estou de acordo contigo. É que, pois eso é o tema fundamental que reivindican os médicos e hai que recoñecelo. O que si, vamos a ver, o que si me gusta é que de algunha maneira os catro recoñezcamos aquí que isto é unha folga frente ao Ministerio de Sanidade, frente ao Goberno de España e non frente ás comunidades autónomas. Porque, claro, esa singularidade de que as folgas e as manifestacións se producen en todas as comunidades autónomas, a xente o percibe como que contra o seu sistema de saúde. É que, claro, o Ministerio non ten competencias en asistencia sanitaria, só ten competencias en Ceuta e Melilla. Entón, é que, insisto, é a tormenta perfecta. O Ministerio provoca unha folga, pero esa folga ten as consecuencias e as repercusións económicas e de listas de espera e de malestar cos doentes nas comunidades autónomas que están residas por outros gobernos. Entón, isto políticamente é terrible, é como unha bomba de reloxería, é maquiavélico. E o que quero deixar moi claro é que a Consellería de Sanidade está apoiando os médicos en esta reivindicación. Estálle pedindo todos os días ao Ministerio que se sente a negociar, simplemente eso, que se sente a negociar. O sea, non estamos falando de privilexios, sentarse e chegar a un acordo entre as partes, e que non se están sentando. Isto é a diferencia que hai a outra folga que ao mellor podemos etiquetar Serafín, de un pouco oportunista, que é a de atención primaria. A atención primaria, sí se están sentando. Ti sabes que hai unha mesa de negociación para as melloras de primaria nas que se senta o teu sindicato, como ben sabes. Agora non, vense reunindo dende fai tempo. Os únicos que están fora desto é un sindicato, Omega, e seguramente por unha situación un tanto oportunista. Por que digo un tanto oportunista? Porque aínda non presentaron as súas demandas. Son ambiguas e van dicindo, pero non hai un papel presentado, decir, estas son as nosas demandas. E o único que trascende son cuestións pecuniarias, o sea, de retribución. Entón, pois non ten o mesmo valor que ten a outra. A falta de oportunidade de mezclar a unha coa outra para que pareza que todo é o mesmo, a min francamente non me gusta. Decías que ten máis repercusión, non ten máis repercusión. A repercusión da folga contra o Ministerio de Sanidade é
en Galicia dun 25% aproximadamente, entre 20 e 25% dependendo dos días. A de primaria 3-4%, ten menos repercusión. Entón, o que temos que ter claro é que os médicos que están detrás da pancarta nos hospitais non están contra o Consellería de Sanidade, están contra o Ministerio. Os que están en primaria están contra ambos os dous. E despois, por que sou eu pouco optimista coa resolución desta folga? Por unha razón, porque evidentemente isto está xenerando unhas listas de espera moi importantes, porque estamos falando de miles de consultas e probas que se suspenden, é igual que de cirurxías. E a única posibilidade que teñen os sistemas de saúde de axilizar un pouco estas bolsas de espera que se están a crear é co que chamamos os programas de autoconcertación, que é que ti negocias cos facultativos unhas xornadas extraordinarias de tarde para axilizar estas listas de espera. Claro, os médicos, eso só se negocia cos médicos, evidentemente, fundamentalmente son cirúrxicas. Que ocorre? Que os médicos dicen, non, nós estamos en folga por o Estatuto Marco e non vamos a dar ningún tipo de facilidade para que isto non se note. Entón, suspenderon as xornadas de autoconcertación, anestesistas, cirurxán, todos os médicos especialistas cirúrxicos dos hospitais dicen non vamos a facer programas de autoconcertación, xornada ordinaria. Entón, isto vai a ser un globo, e as listas de espera van a medrar importantemente. Por eso é tan urxente sentarse nunha mesa e esgotar as posibilidades de negociación. Sabedes que as porcentaxes de folga nos servicios públicos non sempre son reais, decir, en principio, porque hai unha serie de servicios mínimos que hai que cumplir e iso realmente é moi complicado sempre decir se unha folga saladiante, se non saladiante, se está apoiada ou non está apoiada, non polo personal. Aquí o importante, e antes o decía aí Manuel Orio tamén, non é a situación pola que está pasando en este momento a xente que ten que ir aos que temos, os usuarios que somos os que temos que ir, e que por estas dúas folgas, por decirlo de alguna maneira, pois hai un retraso no tema das citas e de tal, se suspenderon aproximadamente 200.000 no conxunto de Galiza, é dicir que non estamos, e se falamos da área de Vigo, que está solo o luns, me parece que, unha cantidad máis da mitade do resto de toda Galicia, co cal, ainda por riba, é a área sanitaria en peor situación tamén que temos. Eso se vai a acumular, lóxicamente, xa os tempos de espera que tiñamos a todo agora sin conflitividade, porque xa, é dicir que a xente se mobilizaba nas rúas porque tardábamos moito tempo. Hubo algún momento que incluso na atención primaria para pedir unha cita tardabas un mes. Ahora parece que está en 8 días, 10 días, 15 días, pero hubo algún momento que estuvo en unha situación moi complicada. Mira, aquí do que se trata, é verdad que é toda unha tormenta perfecta porque aparecen moitísimas cousas, pero aquí o que falla é a planificación. É dicir, o tema de que houbera un estatuto marco a nivel estatal, eu creo que todos estamos de acordo que unha das cuestións que funcionaban ben no Estado español e tamén na Galicia era o tema do tema da saúde, de ter unha saúde pública que estábamos todos. Xa lle gustaría a outros países seguramente estar como o Estado español. É dicir, se funcionou ben por algo. Entón, se agora hai algún problema cos médicos, que eu recoñezo que o hai, e lles dou a razón en ese sentido, no que antes comentaba, pois eso haberá que regular esas condicións e adaptalos a esas condicións. Eu non creo que haxa que ter un estatuto diferente, como non creo que teña que haber ningún estatuto diferente, ni ningún acordo diferente en ninguna das empresas que funcionan en todo o Estado español ou na Galiza. Eu creo que non. O que será, o que temos que exixir é que se solventen moitas cousas que en este momento non se levan solventado. Os médicos reventan porque teñen unha situación de estrés.
E ti o sabes, o temos comentado moitísimas veces, que teñen moitísimos pacientes que atender. O normal é que ti con un paciente podas estar 15 minutos ou incluso con algún hasta tes que estar media hora. Non todo o mundo entende igual o que hai que decirlle e hai que revisar a xente. Bueno, pois cada vez aparecen máis patoloxías porque temos a sorte de que cada vez estamos moito máis actualizados tamén no tema da medicina e como vivimos máis tempo, pois lóxicamente o médico ten que ter unha atención. Claro, os médicos se queixan. Cando vamos, eu que vou, bueno, pois desgraciadamente ahora me toca ir polo tema dos anos moito máis ao médico, seguramente antes tamén tiña que ir, pero como estaba traballando non podía, pero ahora estar xubilado vas máis. E é unha reivindicación que te fai a médica de cabecera que te toca de turno sempre, que non dá feito o traballo que tal. E iso é o que estamos reivindicando. E iso é algo que non se está facendo. E se xa estábamos mal antes, fallanos, decir, eu creo que agora estamos moito peor, porque a veces aparece algún conselleiro de turno que lle costa moito escoitar. A verdade que o anterior, a pesar de que non acertou en todo, e ti o sabes, te o teño transmitido algunha vez, eu creo que polo menos escoitaba o personal médico, polo menos escoitaba as organizacións sindicais, os profesionais da sanidade, que ao fin e ao cabo son as persoas que máis saben do tema. Termina cando podes. Eu creo que con este o están tendo moitos máis problemas. E iso é o que trasladan o personal. Este é un home que non se levanta da mesa nunca. Bueno, eu falo polo que me trasladan meus compañeiros da organización sindical. Pois a mí non me trasladan o mesmo, con eles e te digo que non hai tal. É verdad que agora co tema de Olimpia Valencia hai un principio de acordo, pero hai un principio de acordo por parte da comisión esa funcional que teñen para iniciar, pero sin estar de acordo en todo o que é o funcionamento, como decía antes Xulio, non? Falta de personal, non poñen personal propio, bueno, hai o distanciamento, veremos que pasa ca separación do tema da pediatría con o que era o médico de familia, veremos todo eso sobre a marcha, pero que son problemas que non somos nós os que o temos que valorar, que os teñen que valorar os propios facultativos, que son os que máis entenden. Temos que ir á publicidade e agora voltamos neste Vigo Debate aquí en Televigo.